Que é un mol? Sabemos que o mol é unha forma de medir a cantidade de sustancia. Pero diredes, eso xa o facemos coa masa. Sí, a masa xa mide a cantidade de materia, pero cando facemos cálculos con reaccións químicas, non chega só con coñecer a masa, necesitamos tamén coñecer o número de partículas, sexan átomos ou moléculas que temos. Polo tanto, o mol vai relacionar dúas cousas moi importantes para a química. A masa por un lado e o número de partículas por outro. Como relacionar masa con número de partículas? Hai dúas posibles formas. Unha, fixar un determinado número de partículas. Por exemplo, 10 elevado a 24. Xa sexan átomos ou moléculas. E logo medir a masa desas partículas. Teríamos unha táboa de valores coa masa de 10 a 24 átomos para cada un dos elementos da táboa periódica. Por exemplo, 10 elevado a 24 átomos de hidróxeno. Teríamos que saber cantos gramos de hidróxeno son. 10 elevado a 24 átomos de carbono. Cantos gramos de carbono son. E así para todos os elementos. Outra forma é fixar unha masa fixa para cada elemento. Por exemplo, un gramo. E medir logo o número de partículas que contén, xa sexan átomos ou moléculas. Por exemplo, un gramo de hidróxeno. Tantas partículas. Un gramo de carbono. Tantas partículas. E así para todos os elementos. Teríamos outra grande táboa de valores. Pero os químicos déronse conta que xa tiñan unha lista das masas relativas de los elementos. Por exemplo, a masa do hidróxeno é unha unidade de masa atómica. A masa do carbono, 12 unidades de masa atómica. A masa do oxígeno, 16 unidades de masa atómica. E o mesmo para as moléculas. A masa da molécula de auga é 2 pola masa do hidróxeno máis 16 da masa do oxígeno. 18 unidades de masa atómica. A masa do dióxido de carbono, 12 para a masa do carbono, máis 2 por 16 para a masa do oxígeno. 44 unidades de masa atómica. Estas masas son moi pequenas. Non nos serven para facer cálculos. Pero se as escribimos en gramos, dándolles o mesmo valor, xa son cantidades que podemos medir facilmente no laboratorio. Por exemplo, un gramo de hidróxeno, 12 gramos de carbono, 16 gramos de oxígeno, 18 gramos de auga, 44 gramos de dióxido de carbono. Se o átomo de carbono ten unha masa 12 veces maior que a do hidróxeno, en 12 gramos de carbono debe de haber tantos átomos como en un gramo de hidróxeno, ou en 16 gramos de oxígeno, e tamén en 18 gramos de auga, ou en 44 gramos de CO2, habrá tantas moléculas como en un gramo de hidróxeno, pola mesma razón. Que nos falta agora? Nos falta saber cantas partículas hai,
cantos átomos ou cantas moléculas hai en ese gramo de hidróxeno, en esos 12 gramos de carbono, en esos 16 gramos de oxígeno, 18 gramos de agua ou 44 gramos de CO2. En todas estas cantidades hai o mesmo número de partículas, pero non sabemos cantas. Houbo que medilas, e os químicos atoparon que hai 6,02 por 10 elevado a 23 átomos de hidróxeno. En un gramo de hidróxeno hai 6,02 por 10 a la 23 átomos. En 12 gramos de carbono hai os mesmos átomos, por tanto habrá 6,02 por 10 elevado a 23 átomos. O mismo en 16 gramos de oxígeno, 6,02 por 10 elevado a 23 átomos. En 18 gramos de agua, pois tamén habrá o mesmo número de partículas, 6,02 por 10 elevado a 23, só que agora serán moléculas. En 44 gramos de CO2, o mesmo, 6,02 por 10 elevado a 23 moléculas. Agora xa temos unha relación entre masa de sustancia, xa sexan átomos ou moléculas, e número de partículas que contén. Esta é a esencia do mol. Como podemos definir entón o mol? Para definir ben o mol, debemos de falar das dúas cousas que relaciona o mol, da masa e do número de partículas. Podemos dicir que un mol é a cantidade de sustancia que contén unha masa en gramos, que coincide ca masa atómica, se as partículas son átomos, ou coa masa molecular, se as partículas son moléculas, e que contén 6,02 por 10 elevado a 23 partículas, átomos ou moléculas. Tamén podemos definir ao revés. Un mol é a cantidade de sustancia que contén 6,02 por 10 a la 23 partículas, átomos ou moléculas, e que ten unha masa en gramos que coincide ca masa atómica se as partículas son átomos ou ca masa molecular se as partículas son moléculas. Este número, 6,02 por 10 elevado a 23, oídes ver escrito moitas veces, é o que conocemos tamén como número de Avogadro.